Obligatorio durante todo o evento. Manteña a distancia de seguridade de 1,5 metros. Siga as indicacións de seguridade do noso persoal para entrar e sair do recinto. Non intercambie nin mova as cadeiras. Non está permitido comer, beber ou fumar. Recomendámoslle que permaneza na súa cadeira durante todo o espectáculo. Festas María Pita 2021, Concello da Coruña.
Por amor.
Moitísimas grazas. Para Lilía é unha honra estar hoxe aquí na Romería de Santa Margarida, porque realmente o que Lilía defende son as diversións espontáneas que se facían antes nas aldeas. E isto, de alguma maneira, é a reivindicación desas festas populares nas que pois homes e mulleres se xuntaban para bailar, para cantar e para divertirse. Que vos imos presentar esta noite aquí? Pois imos vos presentar un espectáculo que se chama Cantarelas. E foi un espectáculo que creamos xa hai 2 anos, porque xa hai 2 anos tiñamos algo que celebrar. Tiñamos que celebrar nada máis e nada menos que levar 30 anos xuntas encima dun escenario. Grazas. E eso requería facer un espectáculo propio, facer unha festa que nós queríamos reivindicar como tal. Escollemos Cantarelas pois por o nome de Cantarelas por varias razóns. Unha porque sonoramente nos parece bonito, outra porque indica melodía popular e outra porque, se vos dades conta, se xuntamos as dúas partes, que é cantar e elas, danos a fórmula perfecta para saber como eran os seráns e as foliadas antes. Eran festas comandadas polas mulleres. Eran elas que, coas súas pandeiretas e as súas voces, armaban a festa para que outras persoas de outros lugares acudiran ali a súa propia aldea, pois para eso, para divertirse. Nos realmente o que queremos é que vos hoxe vos divertades, gocedes desta noite, gocedes deste espectáculo e propoñémosvos unha viaxe. Non é unha viaxe no tempo, pero si é unha viaxe que percorre estes 32 anos xuntas. Atoparedes a xente que nos coñecedes de hai tempo, pois melodías dos diferentes discos de Leilía e o Gallá. De verdade, disfrutedes desta viaxe como nós disfrutamos de crear para vos Cantarelas. Hai os señores do baile e hai os señores do baile e aparece que lles voa o corazón polo aire. E o corazón polo aire, e o corazón polo aire, ai a la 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 la, ai a la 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 la.
Bueno, non sei se reparaste deso que di a letra desta canción, pero antiguamente as coplas falaban de amores, de desamores, e así a disimulada metíanse un pouquiño na vida social, porque decídeme a min que por bailar unha mazurca, que tan só por eso, e que por bailar unha mazurca, que me levan preso, a min que mo conten. O contallo ti, Monse. Pois conto vos. Na época máis dura da ditadura, máis de 2 era unha xuntanza ilegal, pero, aínda así, nas nosas aldeas, seguíanse a facer as foliadas, as seráns, as festas, sabendo que corrían o risco de que viñera a Garda Civil e desfixera o baile, os multara ou incluso, no peor dos casos, os levaran presos. Daí coplas como esta: arriba no hai que temer, arriba no hai que temer. Si nos llevan a la cárcel, nos tienen que mantener. Non olvidemos, fomos e seremos un pobo que sabe loitar. Seguimos con unha muñeira.
marcha o gaiteiro. Santi López. As primeiras veces que nos subimos aos escenarios, a maior parte das persoas pensaban que a música tradicional en Galicia era a do gaiteiro. Había grupos folk que na súa maioría sonaban como irlandeses e coros que, querendo dignificar o canto tradicional, sacaban as cantigas todo cheiro da aldea. E nós atopamos un tesouro nas voces desas mulleres maiores que sabían tocar a pandeireta polo dereito e polo revés. Elas sabían coplas, melodías, toques, xeitos, e nós quixemos subilos aos escenarios tal cual o encontramos, con todo a recendo da aldea, directamente, sen asfaltar. E para transitar por esos camiños, fixeronnos falta as zocas. E das zocas para arriba, atopamos outro tesouro, a roupa que as nais e as aboas desas mulleres gastaran. O tesouro da roupa estaba agochado nas súas memorias e nas suchas vellas, e nada tiña que ver co que nós coñecíamos dos coros e danzas. Bueno, como sabedes, calquer espectáculo prepárase. Entón, nós aquí tiñamos un esquema moi bonito, que como todo que leva pasando desde hai ano e medio, a pandemia non lo fastidiou un pouquiño. Entón, sabedes que hai estas normas COVID, mirad como estades todos separadiños. Por que será? Pois a nós pásanos o mismo. Sei que non me podo arrimar á muller, porque eu antes arrimábame a ela, poñelle a saia, deixáballa perfectamente posta, bonitiña de todo, e quedaba tan guapa. Pero ahora, como non podo, estuve ensayando outra cousa, o tiro á saia. Que, por certo, saliu fatal. Hoxe saleu fatal, Hoxe saleu fatal. Tens que practicar un pouco máis. É que da última volta dixéchesme que che dera na cara, que siga bueno. En todas esas coplas que atopamos tamén había coplas para saias. Ai, fixen a saia nova, pensando que me casaba. Ai, fixen unha máis outra, ai, e quedei como estaba. Como non ibas quedar como estabas, muller? Vos pensades que antes a un espicho como este o iba a querer alguén? A ver, poñamos as cousas claras. Certo que a xente maior, cando nos íamos de recollida, gustabanlle máis as mozas entradiñas en carne. E os non tan maiores tamén. Bueno, quedamos en poñelas claras, non? E cando íamos de recollida, todas as miradas eran para ela. A ela ofreceronlle leiras, ofreceronlle de todo, hasta matrimonio, alá no Courel. Eso sí, Carvaca non tiña que ir, traballar tampouco, solo tiña que cumplir. Dixo que non. Bueno, seguimos co lanzamento de roupa. Tes por aí unha copla para o corpiño, Felisa? Ou Terei. para o xustillo, chámalle como queiras. Perdín o meu sustillo, perdín o meu sustillo, perdín o cordón del Miramonse, perdín o cordón del meu marido traime outro, o do Caurel non, que non casei, co do Caurel. Meu marido traime outro, e eu terei conta del Miramonse, que eu terei conta del... O mesmo corpiño que fai 32 anos, Xa está presumindo de tipo. Tira o mandil. E a to mandil, Montserrat, a to mandil, non sei como quedará. Perfecto, queda perfecto seguro. E bueno, nada, a pañoca vamos a deixar, bueno, tamén tiro a pañoca. Antes doblaba, e agora que merda que lla doble, se lla teño que tirar, é o mismo. Pois ala vou con ela. Sarala la foi a Roma. Sarala la foi a Belén. Busca la flor
si hai a napolea onde está. Ai la la, ai la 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 la, ai la la, ai la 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 la, ai la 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 la. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas. Comentábamos antes que íbamos facer unha viaxe e na viaxe de Leilía evidentemente non podían faltar as tradicións, non podía faltar a parte máis cercana ás mulleres que nos ensinaron, as mulleres que serviron como un faro de guía para nós. Nós queremos amosarlle o noso respecto e amosar a nosa admiración a todas elas, porque elas foron quen crearon, quen conservaron e quen ademais transmitiron todo dunha forma absolutamente altruistas. E nós o único que fixemos foi ser a estela delas. Así que dende aquí o noso máis sincero agradecemento a todas esas mulleres que nos axudaron a que a cultura tradicional galega servira e seguira viva hoxe por hoxe. Delas aprendemos cousas vinculadas co traxe, cos traballos, coa roupa e tamén muiñeiras, jotas e danzas como esta. Se o queres comezar o que primeiro comeza, primeiro a acabar. Ai la, ai la, ai la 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 la. Se vos preguntan mañan
arriba non podo máis, arriba non podo máis, non poden os meus suspiros alcanzar os vosos aires. Ai, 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 alcanzar os vosos aires. Ai, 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 la, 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 la. Marinero, si llevas trigo a Monforte, llévame contigo y te pago el porte. Llévame contigo y te pago el porte. Y a la vera de bolín, de volán, turun, tun, tun, la, marinero portugués. Si me elevas contigo, farei de flores un longo camino que te guío norte. Un longo camino que te guío norte. Si me elevas contigo, darei-te alento, guardarei-te os sonhos da neve do vento, guardarei-te os sonhos da neve do vento. Recollerei a lluvia no teu silencio, cólleme la man, ven conmigo, Teo. Cólleme la man, ven conmigo, Teo. Y a la vera de bolín, de volán, turrun, tun, tun, la, marinero portugués. Si te vira lo que eu vi, o que vin esta semana, unha aliña na torre, repenicando a campana. Unha aliña na torre, repenicando a campana. Ai que ben se queda, ai que ben se está, a saia negra e o delantal, e o delantal, e o delantal. Que ben se queda, ai que ben se está. Debaixo dun lavadoiro, onde María lavaba, atopei aliños de ouro dunha bata colorada. Atopei aliños de ouro dunha bata colorada. Ai que ben se queda, ai que ben se está, a saia negra e o delantal, e o delantal, e o delantal. Que ben se queda, ai que ben se está. Yo juraba estaba aberta, porque da la cebada, agora vai un enterro da cabalo da criada. Agora vai un enterro da cabalo da criada. Ai que ben se queda, ai que ben
Bueno, como vemos, decía Ana antes, estamos de celebración tarde, porque en vez dos 30 xa son 32. E, bueno, xa que estamos así recordando cousas de atrás, elas agora igual van a poñer unha cara rara, porque non van a saber o que vou a facer. Hai tempo, nos nosos conciertos, a mí tocábame contar un conto. Cantar un conto. Que hoxe volver a repetir aquí xa, que hai moito tempo que non o fago. E mira, tedes cara de que como bailar non bailades, a ver se polo menos rides algo. A que sea así un poquinho. Bueno, o caso é que nós, nas nosas recollidas, preguntamos por moitas cousas. E entre unha delas é preguntar por cantos de berce. Entón estábamos no pobo de Fofe e preguntando por un canto de berce, dinos, eu sei un canto de berce moi bonito. E ademais vou poñer con exemplos. Vou poñer por caso Ana. Por caso Manolo, que total é a mitad de medio Galicia que se chama Manolo, non? Entón, Ana e Manolo eran matrimonio, pero Ana tiña tratos co cura. Evidentemente, os tratos co cura, pois había que telos ajochados, tanto por Ana como polo señor cura. Non podía ser así, vos populi. Entón, tiñan un trato. Si Manolo andaba de feiras por aí traballar e non viña a dormir á casa, Ana deixáballe un corno ali na porta. Se o corno estaba na porta, o señor cura xa sabía que Manolo non estaba na casa. Entón, alá marcha Manolo pola mañán, vai para lá, para a feira, María xa, cas ansias que tiña, xa o primeiro que fixo foi poñer o corno na porta. Iso así xa non se me olvida para a noite, xa non queda olvidado. Pero non se sabe, por que extraña razón, Manolo volve para a casa antes de tempo. María quedou tan trastocada, digo, Ana, María, quedou tan trastocada que se lle esqueceu que xa puxera o corno na porta. Entón, ai, que pasou pola noite? Estaban Manolo e Ana na cama, un niño pequeniño a dormir, que tiñan ali un bebeciño, estaba a dormir, e de repente, pum, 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 Ana, chaman á porta, vai a abrir, xa sabedes que os homes moverse, pa na, ni siquiera para abrir a porta. Ana, e Ana, eu non oín nada. A Ana de repente dixo, ai Dios, non saquei o corno, aí este o cura, pois a ver ahora que fago. Entón, o neno estaba dormindo plácidamente e Ana xa empezou a dar aí no neno e a biliscar no rapaz, a ver se chora. O rapaz empezou a abrir así un ollo, a porta, pum, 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 pum. Ana, estou yo dicindo que están petando a porta. Non, home, non, te ois mal, aí non peta ninguén, que se llame que sí, que vaya a salir, que te estou dicindo que é para... Pum, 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 o cura cada vez tiña máis ganas de... Decía, o corno está aí, aquí hoxe pola noite hai chollo. Pum, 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 e Ana, ai, Dios mío, por Dios, empeza a biliscar no rapaz, o biliscar, o neno empezou, e entón ela empezou a cantar, ai, leilón, esta noite non. Dixo, o cura é estudiado, entenderá, pero eso foi á escola. Pero o cura veía o corno e dicía, non, aquí esta noite, pum, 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 pum. E a outra berraba máis, ai, leilón, esta noite non, esta noite non. O cura veña a petar, dicía ela, arre carallo, para ser tan estudiado non aprendeu nada. Entón, de repente, empezou. Si el padre de este niño no hubiera venido, abriría la puerta y dormirías conmigo. Ai, leilón, esta noite non amais o leilón.
Pandereta, pandereta, ay, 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 aquí hay de romper, ay, aquí hay de romper. Apartado me va amante, ay, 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 todo poder se vive, ay, todo poder se vive. Ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, la, ay, la, la, la. Patiñas. Ya que non bailademos, non bailarnos. Muiñeira da Ribeira, muiñeira ribeirana, tocarra muiñeira, tocoso de Malana. Ay, la, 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 ay, la, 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 la. Desde unha pena podre, con a rilla de los ratos, a quen quede este lobido, vai elevar los abrazos. Ay, la, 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 ay, la, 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 la. No te fíes de los hombres a que digan bien te quiero, al revirar la espalda si te he visto no me acuerdo. Anillo de sete perras, al perforado me veo, que tipo usted lo causante de que el amor es tan feo, que tipo usted lo causante de que el amor es tan feo. As estrelas corren, todas nunha carreiriña, tamén corren os amores da túa porta e a miña. Ai, la, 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 ai, la, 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 la. No te fíes de
Bueno, Monse, imos con esa que di... Olvídame, non? Olvídame, a maior parte das cancións falan de amor ou de desamor. Pois hoxe temos unha de desamor, Olvídame. Cada quen sufre eso como quer. Hai quen se dá bebida, hai quen se dá caprichos, pero o importante é superalo, que sempre hai un roto para un descosido. Así que veña, dalle Olvídame. Vamos alá. Que vayas e volvas pola botica, a cor amarela non se che quita. Que vayas e volvas pola botica, a cor amarela non se che quita. Olvídame, olvídame, non penses máis en quererme, en quererme, en quererme. Olvídame, olvídame, olvídame. Amores e dolores privando o sono, eu como non os teño descanso e durmo. Amores e dolores privando o sono, eu como non os teño descanso e durmo. Olvídame, olvídame, non penses máis en quererme, en quererme, en quererme. Olvídame, olvídame, olvídame. No alto da o sol e vira o vento, ten engañado andas perdelo o tempo. No alto da o sol e vira o vento, ten engañado andas perdelo o tempo. Olvídame, olvídame, non penses máis en quererme, en quererme e en quererme. Olvídame, olvídame, olvídame. Amores e dolores privando o sono, e eu como non os teño descanso e durmo. Amores e dolores privando o sono, e eu como non os teño descanso e durmo. Amores e dolores privando o sono, eu como non os teño descanso e durmo. Amores e dolores privando o sono, eu como non os teño descanso e durmo. Olvídame, olvídame, non penses máis en quererme e en quererme e en quererme. Olvídame, olvídame, olvídame.
Enseña, Monse, enseña. Pero enseña a muller que ainda ten unha gracia. Rompeu, Patricia, rompeu. Cantaría día e noite, deixaría de dormir. Ai, la, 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 la. Ai, la, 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 la. Ai, la, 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 Deixaría de dormir, estou eu cantando pra ti. Deixaría de dormir, estou eu cantando pra ti. Se camiña cantijuela, son veranos sempre a mí. Ai, la, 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 la. Ai, la, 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 la. Ai, la, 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 Pues como non podía ser de outra maneira, queremos presentar a estes grandes músicos que nos acompañan aquí esta noite. O contrabaixo, Xacobe Martínez. O acordeón, Roberto Comesaña. A guitarra e a gaita, Joan Porto. Mire Paco Monzas, Leilia. la, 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 la.
Graciñas. Bueno, estamos chegando aí o remate. A verdad que as Leilía temos que decir que levamos con moitísimo orgullo a música tradicional das mulleres galegas que tamén compoñían coplas como as actuais poetas. De feito, 7 mulleres galegas poetas sumáronse ao noso proxecto de Consentimento. E hoxe imos a cantar Por riba do medo, que leva letras de Ana Romaní, e xa para rematar este Cantarelas, ímolo facer ca forza de Calvos de Randín. Un placer por estar aquí con todos vos e ata sempre. Ay, a furia que me doe.
Catiñas, un placer. Moitas grazas. Ata sempre. Grazas. Grazas. Para nós é unha honra, verdade, despois de 32 anos en riba dos escenarios, seguir tendo ganas de estar encima deles. E se temos ganas de estar encima deles é porque do outro lado estades vos, que aínda que non o creades, a pesares de estar sentados, a pesares de ter a máscara, a pesares de todas as limitacións que nos supón esta pandemia que nos caeu encima, nós podemos vervos cantar, nós vémosvos movervos. E iso a verdade que é un subidón de enerxía que fai que sigamos tendo ganas de estar en riba dos escenarios. Decir tamén que temos que darlle as gracias expresamente a todos os concellos, neste caso o da Coruña, que a pesares das circunstancias poñen os medios para poder gozar da cultura con seguridade, porque é moitísimo máis seguro estar aquí nun espectáculo que está organizado, onde todos estades sentados, onde hai xente que está controlando, pero eso evidentemente costa cartos, e xa decía, é moitísimo máis seguro isto, a programación da cultura, e volver a ter o ronchel de luz que nos dá a cultura e non actividades pois eso, que non están programadas e que ninguén pode controlar. E apostar pola cultura é realmente importante, porque que houbera sido de nós durante a pandemia, pois sin o cine, sin a música, sin o circo, o sea, sin poder disfrutar da cultura. Que houbera sido de nós? O sea, a hecatombe. Sobre nós caeu unha pátina gris, e esa pátina gris é o único que podemos sacudila, a única maneira que temos de sacudila é acudindo á cultura. Así que, grazas a vos por estar aquí, apoiando este tipo de eventos, e evidentemente volvo a repetir as grazas ao Concello por poñer os medios para que así sexa. E nada, agora xa para rematar, dicirvos que foi un placer, que nos acompañarades nesta viaxe que vos propuxemos ao principio, e nada, agora xa para rematar os dous últimos temas, que un é Axudademe a cantar e o outro é un de festa total, que nunca me acordo como se titula, Como un soño que pasa. E iso, moitísimas grazas, e iso, a disfrutar e a gozar e a seguir consumindo cultura. Grazas. Axudademe a cantar, mozas da miña aldea, e axudademe a cantar, mozas da miña aldea, axudademe a cantar, que estou en terra allea, ai lela, ai lela, ai lele. E o corazón dunha pula que non sobera e sale, e o corazón dunha pula que non sobera e sale, la marchanta de merenda, que te ama para fiare, ai lela, la la la, ai lela, ai lele. Vela e vengo San Entruido, coa paz de la
Graciñas. Moitísimas Gracias. gracias. Un placer, de verdade. Grazas. Ata sempre. Grazas. Ah, Grazas. Un placer. Un aplauso tamén para o noso técnico de son, Esqui. Ata sempre. Grazas. O Concello da Coruña infórmalle das recomendacións para unhas festas seguras.
O uso da máscara é obrigatorio durante